10, 9, 8... ¡Mononautas! Son mononautas e no espazo están. Pretenden ser heróis sin saber ben o que fan. Non son tan listos dentro do normal, nin tan bos co seu alento infernal. Mononautas, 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 Se hai unha misión non deixan de loitar, pero isto é relativo só un xeito de falar. Mononautas. Os monos! Non son un plátano. Botón vermello, premio. Tremendo botón vermello. Botón brillante que pestanexa, premio. Tremendo botón vermello que pestanexa. Cousa de premer que se move a zoa. Cousa de premer que se move e zoa. Sí. Volva aquí, botón. Para quieto. Volva aquí. Ai. Cousa de premer que se move e zoa premida. ¡Qué decepción! Faime boquexar. Non é por vos levar a contraria, amigos, pero pareceume un exemplo impresionante de evento interestelar. Que máis ten? Mira ti, tanto ten. Mentiras, a quen lle importa? Mononautas, a misión de hoxe é sinxela, pero vital. Localizado o planeta de xeo nunca visto chamado... Parece importante. É claro que o é. Necesito xeo. Cambio corto. Oli, mira o que hai ali. ¡Ya estou mirando! Se non me equivoco, ese debe ser o lendario planeta de plátanos. Negativo. O lendario planeta de plátanos chámase Platanostán, no cuadrante de plátanos. Buscamos saber... ¿Qué plátanos hai aí? Boa pregunta. ¡Vamos aos plátanos! Achegándonos ao plátano de aspecto delicioso, pero tamén perigoso. Cambio. Recibido. E chámome Wally, non cambio, Gus. Wally. Só pretendo parecer profesional, Wally. Cambio. Wally, cambio non, só Wally. ¡Tanto ten! ¡Plátano xigante diante! Gustaríame liberarte da pela e bañarte en chocolate quente. Cuidado, mononautas! Os meus sensores detectan a posibilidade dunha trampa. Confía en min e é ok. Creo que sei distinguir unha trampa cando... Neste momento estou programado para dicirvos o seguinte. Xa vos lo dixera. Ai. Sí, sí! Por fin! Voume vingar dos mononautas! ¡Hija! A mellor trampa de todas. Non me comade la nave! Parade! Pensades que isto é unha broma? Dígovolo mortalmente serio. Sí, oístes ben, mortalmente. Mirade e abraiádevos coa miña mostra de... letalidade. Un robot non se pode encargar dos asuntos? Xa topastes... Brrr. É que non hai xeo na miña bebida. Que mal que fixeses estou para a nosa nave. Agora vouche poñer cara de mono encabuxado. Sí. Por certo, oiches falar do planeta... Só pregunto, temos unha misión. La. Non escoito. Teño unha historia que contar. Unha historia de miseria e desolación que vos vai partir os vosos corazonciños de monos. Sí, conta o conto. A desolación encántanos aos dous. Che. Daquela eu era un home sinxelo.
non moi diferente a calquera outro. Rapaces, é o home plátano. Non te metas na miña lembranza! Son eu o que narra! Onde van? Se podo continuar, daquela eu era un home sinxelo. Desde o día que vos atopei, monos, a miña vida é unha agonía. Acosástesme. Nin sequera podía coller o teléfono. Diga. Quita a túa pela. Sempre sen intimidade, acosado constantemente como a un animal. Plátano, plátano, home plata, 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 home plátano. Non sabía que os plátanos eran animais. Vaya, non tiña nin idea. ¡Silencio! Vos empurrástesme ao lado escuro. As vosas incesantes monadas fixéronme pasar de ser un home sinxelo a ser... Lord Bela! Vos efectos de lóstregos. A min gustoume máis o eco da voz. Mirade isto! Ai, sin xan, xin, xi. Sí. Lembrade o monos, en cubos, non picado. Deixa de esnaquizar as nosas cousas. Vale, non vou destruir as vosas cousas. Vou vos destruir a vos. Queres baixar a voz? Queremos mirar o bloque de formigón. Mantén esa pose. Benvidos á miña diabólica máquina para destruir monos. Ai, ai. Como vos ia dicindo, funciona así. Punto A. Encho a máquina cunha cantidade infinita de plátanos. Punto B. Os plátanos pasan da máquina a unha implacable cinta de terror, que é o punto C. Despois meto os plátanos nas vosas bocas indefensas. Puntos D e... resultado. Monos que estoupan! Gustan vos plátanos? Pois que vos gusten ata morrer! Podes ir calando e facendo as maletas. Punto B, punto B, punto B. Iso é, sí, comede! Sí! Sí! Oh, non. Oh, sí. Sí. Dice con Gussi. Sigue mandando. Non pode estar pasando isto! Avariouse xa máquina. Rapazes, desculpade pola interrupción, pero ides tardar moito máis. Temos pendente unha misión e é crítica. Non dou creto! O voso robot tamén é irritante! Téquele, téquele, estrópele, estrópele. Eu esfórzome por ser malvado. E ao final, que máis podo facer? Perdón por volver a interromper, pero necesito urxentemente os meus monos. Escoita, preme o teu botonziño todo canto queiras. Aforras de esforzarte. Estraguei o lanzamísiles. Acabou o bum bum. Xa cho dixera. Estou programado para decir iso. Vale, terma disto un momento. Sen problemas. Síntome máis vivo que nunca na miña vida. Xa estou farto de volos tres. 2 monos parvos e ademais un aspirante a mono de metal. Escoita, unha cousiña, segues usando eses cables de aí? Olala! Vou vos mandar aos tres a un lugar onde nunca xamais vos volverá a topar ninguén. O planeta de... Sabes onde está? Se non lo dixeses antes, aforrarías nos tempo, tío Plátano. Non son un tío plátano! Non o volvas dicir! Estásme creando un complexo.
Ah, sí, sabes igual, home, plátano. En serio, porque non me hidrato desde... ¡Basta! Adeus, pasade o ben en... Oh, vaya. ¡Ah! Y aí, ok, informe. Misión cumplida, señor. Mando yo xeo de contado. Un traballo excelente, mononautas. Por certo, que tempo vai en... Calor. Vale, iso non ten sentido. Debería ser tan frío que houbera vida. ¡Chocolate quente! Plátano, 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 plátano. Home, plata, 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 home. ¡Ya está ben de chocolate quente! ¡Ay, la, lelo! Escachar coa risa. Empezaches ti. Fuches ti. Non sabía que ia. Sabíalo, faino sempre. Estican Non sempre. é xusto. Ah! Mononautas, profesionalidade. Por certo, por que está tan sucia esta nave? Dillo, Wally. Eu! Esti, Foi sí, el, sempre eu máis esti. Rapaz, Esti. pasada a modo retrospectiva. Ai, Retros. perspectiva. E mentres Wally se achegaba á porta oíu... Pero cando abriu a porta non era de ningún xeito unha festa sorpresa para el, senón que se viu cara a cara co... Tango Mango! Moi ben, sí. E despois que pasou? Wally bota a correr igualiño ca un mono tolo. Ai, ai! Non o entendo. Na vida pasara tanto medo. Mira, perdín un dente. Genial! Rapaces, a dor na cara non parece algo gracioso. A min... Non sabes nada sobre a comedia clásica. Observa. Velo, escachas coa risa. Gustaríame moito saber como están programados os monos. Vou continuar coas miñas pescudas, rapaces. Ah, hola, quero encargar o artigo número 723B da sección extra super medorenta. Sí, e quero que me fagan o desconto de socio. Apelido Chimsky, nome de pía doutor. Grazas. Hola, que tal, macaco guapo e varil? Gustaríame fritirte con manteiga. ¡Tango Mango! ¡Queima! Pero sabe a menta. ¡Tango Mango! ¡Tango Mango, Tango Mango! ¡Tango Mango! Esta leria debería parecer divertida. Non o podo creer, Wally. Co poder que me conferiron, declárote culpable. De que escache coa risa, que é o único que importa. Non sei, lamento dicirvos que fixen os cálculos e o resultado non é gracioso. Bla, bla, bla. Non veñas de destripa contos. Cría que quería ser como nós. Sí! Oh, Wally, sí que quero. Pois o tema funciona así. Divertímonos meténdonos medo. Vale, claro que sí, meter medo é gracioso, sí. É evidente que ao dicirmos así ten sentido. Como isto. É unha gatiña malvada que bota borbullas da morte.
Cuidado coas burbullas da morte, coas gatinhas malvadas e ruins. Non o entende. Penso que vai ser mellor amosarllo que dicirllo. ¡Sí! Toma, robot. Colle uns poucos cacahuetes. Vale, moi ben, grazas. Normalmente non como, atoamos circuitos, pero por que non? Neste bote non hai cacahuetes. Hai unha cóbrega espacial mortífera. A etiqueta leva o engano. Un momentiño, tiña que dar medo. Unha etiqueta incorrecta, que divertido. Vou escachar coa risa. Imos ter que facelo mellor. Que medo, estou aterrado. Por pouco non me caen os parafusos. Oh, iso dá medo e fai rir ao mesmo tempo. Oh, xa entendo que medo me dades. Mira, está vivo. E logo non falta algo. Medo máis dor facial de mono igual a escachar coa risa. Vale, daquela réndome. Robot, se non o entendes agora, nunca vas ser como a nosotros. Procesando. Para ser un mono gracioso, teño que asustar a Gus e a Wally. Planeta das covas aterradoras. Saúdo ser máis aterrador do universo. Os meus parafusos. Os mononautas vastes parecer moi gracioso. Ai, mantén esa pose. Fuches ti, Wally. Non, pensei que foras ti. Se cadra fun eu. Clic, clic. Non, non fun eu. O mellor só é o vento. Sí, tes razón. No espazo onde non hai vento. Acendemos a tele. Boa idea, Wally. Moitas grazas, Cliff. Pasamos aos momentos máis aterradores da tele. Cambia a canle! Cambia a canle! Hoxe temos un día de sol no espazo. Con 100% de posibilidades de terror. Un 100% de posibilidades de terror. Non o entendo. Tampouco eu. ¡Un araña xigante! O que dixo el? É o monstro debaixo da cama. Moi mal, tío araña. Estásme estirando o uniforme. A próxima vez tira da cadea, Wally. Vale. E aí, ok, conseguiu-no! Conseguiu-no ben, queimastes vos monos! Isto está genial! E aí, ok, non rías, non ten graza. Que fixeches? Son matemáticas simples, rapaces. O medo fai desgraza aos monos, mais o monstro araña máis aterrador que existe, igual a escachar coa risa máis ca nunca. Moi ben feito, Yey, ok? Non, non está ben. Sí que está, os números son correctos. Faime caso, é o máis gracioso da historia. Un monstro araña de verdade non ten graza. Pois a min parécemo. Ninguén che preguntou a túa opinión.
Veña que é o W, por que fuxides? Así non vos divertides. Veña, cálculo erróneo. O monstro araña non ten sentido da comedia de terror. Que imos facer agora? Segundo os meus datos, o único xeito de librarse do monstro araña é escorrentado ou con susto. Xa o teño! A ti pareceche ben berrarlle a túa nai. Xa verás cando chegue teu pai. Cheguei, meu amor. Fixo neno os deberes. Non, que ia facer? Leva toda a tarde xogando con eses monos. É que necesita máis disciplina. Dalle con saña ou estrágase a araña. E a culpa ao final non che foi nosa. Foiche todo cousa do monstro araña. Os únicos culpables sodes vos. E aí, ok. Isto tiña lo que prever. Se tes tanta gana de ser un mononauta, ponte a limpar ti tamén. Ah, é unha cousa máis. Tango mango! Isto sigue a terra, señores. Modo perigo. Repito, modo perigo. Tedes razón. O medo é gracioso. Son mononautas e no espazo están. Pretenden ser heróis sen saber ben o que fan. Non son tan listos dentro do normal, nin tan boscos e o alento infernal. Mononautas, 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 Se hai unha misión non deixan de loitar, pero isto é relativo só un xeito de falar.